Hay unha cousa, señora Pontón, vou rematando xa, señor presidente. Vostede me escribiu unha carta hai uns días, donde me poñí un montón de deberes, 6 folios, todo ese programa da investidura que vostede se montou, en a que eu salín elexido presidente, ainda que pensa que non teño legitimidade. Vostede me poñía ali un montón de deberes, das cousas que consideraba urxentes e que era necesario actuar canto antes. Sabe cantas liñas, evo que se saiba, lle dedicaba o galego? En 6 páxinas, 0. 0. Sabe por que creo que iso? Porque vostedes siguen facendo oportunismo e, por un lado, pensan que non merece a pena, isto non é un tema que teña que plantexar o presidente da Xunta nunha primeira reunión, por certo, adianto xa que, por suposto, se vostedes mo piden, entendo que vostedes neses deberes que me puso me está pedindo tamén que reciba, o farei, e se o líder do Partido Socialista mo pide, por suposto que tamén o farei, é o meu deber nese espírito institucional. Pero eu decía que vostedes, como consideran todo o que ten que ver o galego como un tema de oportunismo, un tema de confrontación, pois, ao final, se vou rematando, señor presidente, lles preocupa pouco o futuro, únanse o consenso polo bilingüismo cordial, señora Pontón. Únense a non abafar o galego, sino a promocionalo para esas 1000 primaveras máis. Dende logo, lle digo unha cousa, nós non queremos unha Galicia monolingüe, nin en galego, nin en castelán. E non queremos, o que lhes gustaría a vostedes, o que lhes gustaría outro extremo tamén, que non haxe ese bilingüismo cordial en Galicia. Queremos unha Galicia armónicamente bilingüe. Queremos unha Galicia naturalmente bilingüe e queremos unha Galicia orgullosamente bilingüe. Teño claro. Gracias. Teño claro e así mo seguir.